A comparecencia de Feijóo deixa unha imaxe insólita dun baleiro Parlamento galego. Na súa intervención na Deputación Permanente, o presidente anunciou a contratación de máis de 350 profesionais sanitarios. Nunca antes houbera máis profesionais no Sergas e agora aínda haberá máis. Dixo que a Xunta tentou dende o primeiro minuto adiantarse á pandemia. O que sí quero destacar é que se algo caracterizou a actuación de Galicia dende o primeiro momento foi o intento de adiantarse e tomar medidas antes de que fose demasiado tarde. Na súa comparecencia anunciou que se suspenden os prazos de presentación dos impostos autonómicos e un plan para dotar de liquidez á comunidade. Tamén avanzou a compra de máis material sanitario. Estamos a vivir dende a Xunta en primeira persona a dificultade do Goberno de España para tamén adquirir ese material sanitario. Pero pedimos que, igual que a Xunta, siga facendo todos os intentos. Recoñeceu que o que aínda está por vir non vai ser doado. En semanas moi duras. Refírome a semanas moi duras no ámbito sanitario, tanto na presión ás urxencias como na presión nas plantas de hospitalización e na presión nas unidades de cuidados intensivos. A oposición apoiou as medidas do Goberno galego, aínda que con críticas á súa xestión.